Bueno, moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar hoxe aí. Tiña previsto comentar na mañán de hoxe tres temas sin perxuicio de contestar as preguntas que se poidan formular sobre estos ou sobre outros temas. Deixademe mirar aquí un dato. 55, bien, perfecto. Queda mirado. En primeiro lugar, hubo esta mañá unha reunión extraordinaria e urxente da Xunta de Goberno para tratar dous temas de modificacións presupostarias sinxelas que irán ao pleno previsiblemente do día 29, xunto con outras que serán un pouco máis complexas e das que falarei despois. Por un lado, é a habilitación de fondos dentro da EDUSI para completar a rehabilitación da Casa das Máquinas, fundamentalmente, e, por outro lado, tamén a modificación para dotar o Servicio de Bombeiros a modernizar todo o sistema de seguridade e comunicacións de modernización do centro de control, que iso xa é un importe maior, son 370.000 euros. Por tanto, serían 50.000 euros orientados fundamentalmente a completar a Casa das Máquinas, 370.000 euros para o Centro de Control de Seguridade e de Comunicacións do Parque de Bombeiros. Ese foi o que dou de sí a Xunta de Goberno desta mañá. Tamén quero decir que esta mañá se convoca a Xunta de Goberno ordinaria que se celebrará o vindeiro do luns, que, entre outros temas, incorporará dous que me parecen especialmente relevantes. Por un lado, será a convocatoria do concurso para a limpieza viaria para a recollida de lixo de Santiago, é un dos temas máis demandados e necesitados pola ciudadanía. Estará incorporado no orden do día da Xunta de Goberno do vindeiro luns o inicio dese procedimento de licitación. Lóxicamente non podo anticipar máis datos en este momento. Espero que entre o luns e o martes poida comparecer a concelleira Mila Castro e dar cumprida información do contido dos pregos de condicións e da convocatoria deste concurso, que é un dos máis esperados, e tamén é, despois do da auga, o de maior importe económico que ten o Concello de Santiago. Outro tema que vai a ir é un tema do que se leva falado moito, que son os famosos remanentes, e especificamente da distribución dos 2.458.000 euros de remanentes que están aínda sin asignar. Entón, temos aquí unha folla para darlle a Sara. Se non a traigo a pasar, toma. Pasadella, porque estou moi advertido por parte de Sara de que llevemos o papel. Sí. Entón, aí, en este papel, que se colgará tamén na página web e se pondrá a disposición de todos os que queiran ou que o necesiten, se vai a explicar cal é a proposta de reparto de remanentes que se levará ao pleno do día 29, que será aprobada pola Xunta de Goberno do luns, despois terá que ir a Comisión Informativa de Facenda previsiblemente o xoves e a continuación a pleno o xoves día 29. Entón, aquí en este papel se colocan 4 columnas, 5 en realidad, que fan referencia a que se fai con estes 2.458.000 euros, que outras cantidades se suman a esta convocatoria e cal é o resultado final. Na primeira columna de reparto dos 2.458.000 euros se prevé que 300.000 se destinen para incrementar o bono compra, 150.000 para actividades de promoción, 1.004.000
para unha convocatoria de axudas ao comercio, 1.004.000 para a convocatoria de axudas á hostelería. A estas cantidades hai que añadirles outros 500.000 euros que están contidos no convenio aprobado coa Diputación Provincial no pasado mes de febreiro para comercio e outros 500.000 para hostelería. E a estas é necesario unirlles outras cantidades que quedan pendientes do remanente correspondente ao ano 2019, é dicir, que forman parte desos 9 millóns dos que se fala, que son 300.000 como bono compra, 400.000 para axudas a comercio, 243.105 para axudas a hostelería, 454.992 para axudas á cultura. A isto, ademais, en algúns casos se van a incorporar cantidades previstas nos orzamentos de 2021 que complementan determinadas líneas. En concreto, 150.000 euros de bono parking, 50.000 euros para reforzar a programación e a promoción e 150.000 euros para cultura. En total, esta convocatoria serán 5.207.000 euros, que se destinarán 150.000 a bono parking, 600.000 a bono compra, 200.000 a actividades e promoción, 1.904.000 será a convocatoria de axudas directas ao comercio, 1.747.105 axudas directas á hostelería e 604.992 axudas á cultura. Algúnha particularidade máis? O bono parking previsiblemente será operativo desde o mes de maio. En calquer caso, nós queremos que este operativo na primeira semana do mes de xuño, coincidindo co Prima 21, que é, digamos, a celebración que organizaremos para intentar relanzar o comercio. Os 600.000 de bono compra de mutuo acordo coas asociacións de comerciantes, acordamos que se pondrá en vigor do 1 de setembro ao 30 de novembro. Por que razón? Pois porque, como agora temos os bonos da Xunta, que prefieren que isto entre no mes de setembro, cando os bonos da Xunta xa estén consumidos. E, previsiblemente, se non hai cambios, se farían 30.000 bonos de 10 euros e 15.000 de 20 euros. Os 200.000 para actividades e promoción, o grueso ainda está sin pechar a programación, pero probablemente entre 130 e 150.000 euros se destinen a Prima 21, que son as actividades que organizaremos na primeira semana de xuño para reforzar e potenciar o comercio. E as subvencións, no caso directas, no caso do 1.904.000 de comercio, as bases xa están preparadas e están acordadas con todas as asociacións. Por lo tanto, saliría inmediatamente despois da aprobación da modificación presupostaria, da aplicación de remanentes. O 1.747.105 de hostelería, as bases xa están acordadas co sector, por lo tanto, salirían inmediatamente. E no caso de cultura, a intención é que tamén salgan inmediatamente, aínda que aquí lle están dando algún pequeno axuste ou retoque. Pero a nosa intención, e traballamos co obxectivo, de que xoves 29 pleno, no seguinte xunta de goberno, que será o luns, xoves 29, vences 30
sábado 1, domingo 2 ou luns 3 de maio, poida salir a convocatoria. Lóxicamente, estas cantidades concretas están, digamos que, poden verse alteradas no caso de que o pleno do 29 non autorizara o reparto dos 2.458.000 euros ou, digamos, adoptar un acordo diferente do que aquí se propón. Estas cantidades son así, esperando que a proposta que formula o Goberno sea aprobada polo Pleno, como parece razonable e como penso que esperan e desean todas as asociacións representativas. Por tanto, unha convocatoria de 5.200.000 euros que non será a única deste ano, será a primeira, pero especificamente en comercio e en hostelería estamos preparando unha segunda convocatoria que saliría no Brao, por unha cifra, teño que decirlo, inferior a esta. Destos 5.200.000, 4.256.000 van a ser axudas directas ao comercio, á hostelería e á cultura. Van a ser axudas directas. Por suposto, en liquidez. Penso que a maior convocatoria de axudas de ningún concello de Galicia non conocemos, non teño conocimiento de ningún que teña un programa deste contido e en términos presupostarios, por poñer un exemplo, quintuplica a realizada pola Xunta. Isto é aproximadamente o 4% do presuposto municipal. Un pouquinho máis do 4% equivale do presuposto municipal. Por tanto, en términos presupostarios, quere decir que o Concello de Santiago fai un esforzo realmente enorme en esta materia, que é xusto reconocer que tradicionalmente os remanentes se iban para obras, en este caso, pois, unha parte moi grande dos remanentes van para axudas. De feito, a hora da verdad, con esta convocatoria van 5.200.000 euros para axudas e quedan 5.100.000 para obras. É dicir, que claramente supera, por pouco, pero supera lixeiramente o que en total de remanentes, contando 19-20, vai per inversións. Ben, o último tema do que quero falar, e despois abrimos o capítulo de preguntas. Isto xa é conocido polos grupos, porque isto é a proposta que se lle entregou aos grupos o pasado martes. De momento non temos nin a confirmación do seu apoio, nin a confirmación do seu non apoio. Nos confiamos en que salga, porque é unha aposta de unha extraordinaria ambición, é unha aposta que non ten precedentes no Concello de Santiago e tampouco ten precedentes en outros concellos de Galicia que nos coñezamos. Por último, vou falar do coronavirus. Bueno, os datos que temos a día de hoxe en Santiago son bons. Temos 55 casos positivos. Estamos cunha tasa acumulada que non chega a 60 casos por 100.000 habitantes. Concretamente está en 51 casos por 100.000 habitantes. Por lo tanto, temos uns datos que están significativamente mellor que a media de Galicia, moito mellor que a media española, que está por enriba dos 200 casos por 100.000 habitantes. Pero tamén é certo, e eu mesmo teño dito a veces, que todo isto desta pandemia é como se tiráramos unha pedra, unha piscina, e as ondas
chegan antes a unha esquina que a outra, pero acaban chegando a todas as esquinas. Ahora mismo os datos que conocemos de Madrid, de Canarias, de Navarra, de Euskadi ou de Cataluña son moi preocupantes. Incluso os datos que temos do conxunto de España son preocupantes e os datos que temos esta mañán de Galicia indican que se está producindo un incremento. Que quero decir con isto? Que non pode haber ninguna rebaixa nas medidas de seguridade e de prudencia. Agora mesmo en Santiago estamos en un escenario bo, non temos peche perimetral. A partir de hoxe se amplía o horario da hostelería e se amplía tamén o horario para poder circular pola ciudad, pero o que temos que facer é respetar as normas, porque poidera ser que dentro de 15 días se estén adoptando medidas totalmente diferentes de esta. E en gran medida todo isto vai depender dos datos e do que suceda. Por lo tanto, hai que pedir prudencia e responsabilidade a todos. Seguir máis lonxe, penso que onte se batiu o récord de persoas denunciadas por non facer uso da mascarilla. Pois non me alegra, nin me parece unha boa noticia. Tamén teño que decir que onte se fixeron diferentes inspeccións en bares, algunhas por denuncias de particulares, e que todas comprobaron que se estaba cumplindo os aforos e a normativa. En ningún caso se atopou unha irregularidade en esa materia, o que é un motivo de satisfacción para todos nós. Bueno, quedo a disposición para contestar preguntas e resolver dúbidas. Está colgado este cadro na página web ou ainda non? Colgámoslo despois. Está no grupo de xornalistas enviado. Está enviado ao grupo de xornalistas, vale, perfecto. Digo porque é seguro que alguén vai facer algunha pregunta se o ve, se non, pois o mellor. Falou do récord de denuncias por persoas que non portan a mascarilla. Foron 20, onte foron as 20 as denunciadas. Que eu que lembre é o día que máis persoas foron denunciadas por non facer uso da mascarilla. Era normal, 2, 3, 4, 5, 20, eu non o lembraba. Era o que viña na parte da policía desta mañá. É a primeira semana de xuño. Esa é a data que acordamos coas asociacións. Se plantexa algún reaxuste, xa se dirá. Está empezando esta mañán coa programación de actividades, de promoción, etc. En principio está prevista para a primeira semana de xuño. É prima 20 ou prima 21? Prima 21. O ano pasado foi prima 20, este ano é prima 21, e supoño que o ano que ven será prima 22. Que Paula fixo prima 21, Tamén preguntaba Paula Alcope, unha pregunta máis persoal. Se foi citado vostede para vacinarse e cando sexa se acudirá? Primeiro, non fui citado, e segundo, estou impaciente por acudir. Por lo tanto, acudirei. E máis, se a mí me quixeran escoller para que dé exemplo, vou, pero que non quero ser calificado de enchufado. Pero irei, e irei encantado, estou impaciente. Vexo que xa van na R, xa falta menos para ese. Bueno, a proposta de reparto de remanentes, estes 929,07. Bueno, iso queda pendiente aí. Non nos repartimos para non facer fraccións moi pequenas. Poden ir É un resto. tanto para axudas como cadre, non? Sí. Pero non dá para moito, Pero Non dá para moito. tamén en relación, bueno, a rolda de prensa que deu onte
Cantón de Compostela Aberta, polo tema dos artistas de rúa. Non sei se Gonzalo se reuniu cos artistas de rúa nestas semanas e se vai haber un cambio nese tema. Terán que preguntarlle a él. En todo caso, ese tema o están levando, como é lógico, a Concellaría da Ciudad Histórica e tamén o Concelleiro delegado de Seguridade e Uso da Vía Pública. E, desde logo, o obxectivo é ordenar. O obxectivo é ordenar os diferentes usos da vía pública e tamén dar cumprimento ás recomendacións da Comisión Asesora da Ciudad Histórica, que entende que en determinados ámbitos, e especificamente a Plaza do Obradoiro, deben ser excluídos de esas actividades. Esa é a proposta da Comisión Asesora da Ciudad Histórica e, por tanto, é un objetivo que dar cumprimento e, a partir de aí, ordenar. Sempre é delicado todo o tema que implica cambios, pero é necesario ordenar. É dicir, non é, o que tampouco é razonable é que cada un entenda que se pode organizar a súa maneira. Sobre todo cando temos xa un número importante de personas e de actividades distintas que van desde venta ambulante, artesanía, actividades artísticas, e hai multitud de temas diferentes e afectan a, pois, non sei a cantos, pero a un volumen, non sei a cifra exacta, pero xa empeza a ser un número importante de personas. Que máis temos? Vale, perfecto. Repito, si o pleno do xoves 29 aproba os repartos remanentes, a nosa intención é aprobar a convocatoria na primeira xunta de goberno que se celebre a continuación. Se non hai cambios, é posible que teñamos que reaxustar as propostas e os informes emitidos, claro. Bueno, pois nada, gracias a todas e a todos. Bos días e feliz fin de semana.